A Oficina para a Xuventude do Concello de Carballedo ten en marcha unha chea de propostas que fai que o mes de setembro que abrimos hoxe veña cargado de acción. O 15 de setembro, ás 8:30 da tarde, terá lugar a ruta nocturna arredor do río Fondós, con saída ás 8:30 da tarde da praza do Concello. O deporte será protagonista nas xornadas do 19 e 26 de setembro e tamén do 3 de outubro co obradoiro de Zumba na aula de deportes do Concello. As actividades formativas serán en inglés co obradoiro de conversa que se impartirá do 19 ao 22 de setembro. O día 23 deste mes, nova ruta, desta volta con día para interpretar un patrimonio cultural e natural de Carballedo. Sairase do Concello ás 5 da tarde. E xa en outubro, día 7, máis deporte co torneo multideporte que se celebrará pola tarde no pabillón. O que se busca é a maior participación cun conxunto de actividades que se agrupan no Carballedo Móvese. Para inscribirse en calquera delas, os raparigos e mocidade deben facelo a través do número de teléfono 982 466 201.